Entre as actuacións a realizar figuran as pavimentacións dun camiño no lugar de Caíños ou o vial que enlaza a estrada C302 con Tarrío. Tamén se realizará a mellora da Rúa Castelo no seu tramo final, que conecta coa estrada C305. O investimento total que se destinará a este fin supera os 20.000 euros. Comenzamos o pasado venres co acondicionamento das pistas. Empezamos coa reparación dun camiño no lugar de Caíños por un importe de 4.743,20 euros. Continuaremos xa en breves coa reparación do vial que une a estrada C302 coa estrada de Tarrío, que ten un custo de 8.379,25 euros. Tamén poremos en marcha a reparación do vial no final da Rúa Castelo coa súa conexión coa estrada C305. Preténdese solar en pedra e o importe da obra é de 7.569,15 euros. Ademais, a seguinte actuación será o acondicionamento das pistas dos núcleos de Tarrío, que desas aínda non dispoñemos de orzamento, pero, bueno, temos en mente que sea facela dentro deste ano e que sea das últimas que acometeremos. Dende o Concello quixeron aclarar que a tardanza na realización destas actuacións, que xa tiñan que estar executadas, se debeu fundamentalmente á paralización dos proxectos debido á crise COVID e os gastos que se derivaron dela, ao temer que non se puidera empregar a este fin o remanente de tesoureiría. Que o retraso nestas obras foi motivado pola situación COVID e que a partida de pavimentación e mantemento de vías públicas existía nos orzamentos e estuvo ata agora sin empregar prácticamente, salvo en casos moi urxentes, non o fixemos. Pasou o mesmo cos de educación, o único que demos pa diante foi o das ventanas da escola da Granxa, e agora vamos a facer outras actuacións que tamén daremos conta, pero foi necesario esperar ata agora, por desgracia.